A Garda Civil detivo un veciño de Barcelona que recorreu a dark web para contratar un sicario e atacar unha muller de Pontevedra. A súa intención era que lle botara ácido por riba para desfigurarlle a cara e deixala cega. Que tal? Moi boa noite. Os feitos remontanse a finais do 2022, pero a dificultade de seguir o rastro do pagamento que se realizou en criptoactivos provocou que a detención non se puidera realizar até este mes de xaneiro. De seguido ampliamos esta e outras informacións antes titulares. Investigan unha saída de vía como un posible axuste de contas. Os feitos producíronse o sábado pola mañá na parroquia de Caleiro, en Vilanova de Arousa. O alcalde de Caldas e o presidente da Deputación definiron hoxe os proxectos a presentar aos plans de financiamento provinciais. Tamén abordaron a axilización da humanización da travesía de Dona Urraca. Mañá arranca en Madrid a Feira Internacional de Turismo, Fitur. Entre os presentes, Barbanza Arousa. A Mancomunidade presentará o vídeo Barbanza Arousa, sempre quereremos voltar. O alumnado de 4 institutos de Pontevedra súmase á febre dos Premios Feroz. A rapazada gravou 6 videopodcasts entrevistando a persoeiros do audiovisual. Estamos nas novas do día, comezamos. Detido un veciño de Barcelona por contratar un sicario para atacar unha muller veciña de Pontevedra. O home foi detido pola Garda Civil no marco da Operación Bodoque, acusado dun delito de lesións de tipo agravado en grao de tentativa. A operación iniciouse a finais do 2022. Foi a raíz dunha investigación relacionada coa contratación de sicarios na rede escura ou Darknet, coa fin de atacar a outras persoas. Os investigadores detectaron un fío de conversación nun foro no que se puido verificar un pago a través de criptoactivos para contratar os servizos dun sicario. O obxectivo era causar graves lesións a unha muller veciña de Pontevedra, utilizando ácido para desfigurarlle o rostro e deixala cega. A dificultade para establecer a trazabilidade dos pagos de criptoactivos complicou a investigación, que se prolongou dende novembro de 2022 até o día 14 de xaneiro deste 2025. Nese momento, os axentes detiveron o autor, un veciño de Barcelona de 31 anos. As dilixencias foron postas á disposición do xulgado de instrución número 2 de Pontevedra. Un axuste de contas podería estar detrás da saída de vía dun vehículo rexistrada en Vilanova de Arousa. A Garda Civil está a investigar este episodio que podería estar relacionado co narcotráfico. O suceso produciuse na mañá do sábado en Caleiro. Foi entón cando se deu unha aparatosa saída de vía de 2 vehículos que remataron por colidir contra un muro. As pesquisas apuntan a unha posible vinganza entre grupos como consecuencia dun pago de droga feito con cartos simulados. Créese que a saída de vía puido derivar dun intento de acurralar a un dos vehículos sinistrados. Tras bater contra o muro, o condutor do vehículo fuxiu correndo entre os viñedos próximos. O presidente da Deputación de Pontevedra e o alcalde de Caldas definiron esta mañá as principais liñas que van marcar a colaboración entre ambas institucións. Trátase do primeiro encontro de Jacobo Pérez con Luís López, despois de tomar posesión na alcaldía o pasado 30 de decembro tras a renuncia de Juan Manuel Rey. A boa sintonía e a disposición a colaborar marcaron o primeiro encontro entre o novo alcalde de Caldas, Jacobo Pérez, e o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López. O primeiro que fixemos foi facer un repaso como estaba o capítulo de investimentos do ano 24, a efectos de se había algún tipo de anomalía ou cousa a comentar para tratar de impulsar esos proxectos que puxeron en marcha. Durante a reunión, Pérez e López puxeron sobre a mesa os proxectos que o goberno caldense presentará as liñas de axudas abertas dende a Administración provincial, tanto o Plan Extra como os plans de infraestructuras deportivas e o Mais Provincia. En canto ao plan extra, pois a remodelación e urbanización e modernización de todo o entorno do campo da Torre, é a zona, sobre todo, para tamén
peatonalizala e humanizar un entorno emblemático do Concello. O plan de infraestructuras deportivas é unha remodelación e modernización tamén de todo o que é o pabellón, novos vestiarios, zonas de xinaxo e demais, e despois o plan máis provincia irá destinado íntegramente a saneamentos. A marxe destas liñas de financiamento, o rexedor trasladou ao presidente provincial a importancia de desbloquear a humanización da travesía de Dona Urraca, algo pro que precisou conseguir a cesión de manial duns terreos próximos ao cuartel da Garda Civil. Pérez xa confirmou que o Concello fará os trámites ante o Ministerio do Interior, titular da parcela. Onde vai haber eses contactos técnicos, sobre todo co Ministerio, para poder que esa cesión se faga unha realidade ao Concello, logo pois non seguir dando trámite e coller e poder asinar ese convenio, un convenio que superará os 500.000 euros, que a previsión inicial é dunha aportación da Diputación do 70%, o Concello do 30%. Durante a reunión tamén quedou aberta a opción de impulsar máis convenios no futuro para realizar máis actuacións, especialmente no apartado de infraestructuras. A Policía Local de Pontevedra realizará unha nova campaña de control de vehículos de mobilidade persoal e bicicletas. Será entre o 27 e o 31 de xaneiro. A intención do goberno local é detectar circulacións irregulares e excesos de velocidade destes vehículos. Vilaverde sinalou que no 2024 houve un total de 75 denuncias a este tipo de vehículos VMP, a gran maioría por circular pola beira rúa. Como digo, é un problema de mobilidade grave, non. Con infraccións por parte da maioría de condutores, tampouco, pero o que temos precisamente é que traballar para que isto non acade máis gravidade da que xa ten. Basicamente, porque así o percibe a cidadanía e a veciñanza e así nos lo fai chegar a través de queixas e nos mesmos detectamos que este tipo de circulacións moitas veces pois xenera inseguridade no peón e nas persoas que van camiñando por aquelas zonas onde teñen preferencia. A Edi lembrou que tanto o VMP como bicicletas deben circular sempre pola calzada cando haxa calzada, respectando todas as normas de tráfico e a sinalización vertical e horizontal. No referido ás plataformas únicas e zonas de convivencia onde sí está permitida a circulación de bicicletas e patinetes, estes non poderán superar nunca a velocidade dos peóns. Cando non os haxa poderán ir a 10 km por hora, tal e como queda recollido na normativa. Compre tamén lembrar que hai que manter unha distancia de seguridade cos peóns. Doutra banda, a responsable da área de protección e seguridade cidadá lembrou que a condución destes vehículos non está libre dun posible sometemento a un test de drogas ou alcohol. Conducir con auriculares, facendo uso do móvil ou ir de dous no mesmo vehículo son tamén accións que poden ser sancionadas con 200 euros. Os controis previstos serán tanto estáticos como dinámicos e estableceránse en zonas sensibles, especialmente no centro da cidade e no centro histórico, mais tamén se coidarán os principais accesos da cidade. A Xunta de Galicia vende a aprobar unha achega de 3,1 millóns de euros en axudas para a reestruturación e reconversión de viñedos. Subvencións que, segundo a conselleira do Medio Rural, teñen como finalidade incrementar a competitividade das explotacións vitícolas, adaptar o cultivo do viñedo ao cambio climático e avanzar na súa sustentabilidade. María José Gómez visitou en Caldas de Reis un dos viñedos beneficiados na convocatoria do 2024. Estas axudas son esenciais, son 3,1 millón de euros anualmente que chegan directamente aos viticultores para facer estas plantacións ou reconvertir, ben sexa de branco a tinto ou de tinto a branco, non? Son unhas axudas necesarias para o sector primario, para o sector vitivinícola, pero sobre todo, como digo, para os viticultores, non? Que axúdanos directamente. Enmárcanse pois nesa liña de axudas que temos a este sector. Agradecer esta ayuda que nos han concedido desde la Xunta. Como les estaba comentando anteriormente, la viticultura es un negocio muy a largo plazo que requiere una gran inversión inicial y sin la ayuda de las instituciones, pues para mucha gente o casi todo el mundo sería imposible.
Entonces nosotros gracias a esto hemos podido plantar, preparar el terreno, plantar, instalar todo el sistema de conducción. En concreto, esta plantación xestionada por Mareque García Viticultores percibiu algo máis de 59.000 euros para apoiar a reestruturación e reconversión do viñedo. Contía que se suma a outras achegas percibidas no marco doutras convocatorias da Consellería do Medio Rural, como a referente á adquisición de maquinaria e equipos. María José Gómez sinalou que o total de beneficiarios por estas achegas na última convocatoria é de 172, con actuación en 237 hectáreas. No conxunto do período 2018-2024 destináronse preto de 17 millóns de euros a estas axudas, aprobándose un total de 1.083 expedientes para actuar nunha superficie de 1.518 hectáreas. A conselleira subliñou que, en termos xerais, a provincia de Pontevedra é a máis beneficiada por estes fondos, seguida moi de preto por Ourense. Ademais, Gómez indicou que estas axudas para a reconversión súmanse a outras moitas coas que se presta apoio ao eido vitivinícola dende a Xunta, tales como as destinadas a financiar a recollida de uva cunha achega de 2 millóns de euros na última convocatoria, as orientadas a impulsar a elaboración e comercialización de produtos vitivinícolas ou as específicas para a Ribeira Sacra, tanto para a destilación de crise como para a conservación da contorna paisaxística ou as relativas ao ecorréxime da PAC de cultivos leñosos en terreos con pendente. As peaxes da AP9 seguen no centro do debate. O alcalde de Barro, municipio que atravesa a autoestrada, di que lle parece ben que Pontevedra e Vigo fagan tándem para reclamar a gratuidade deste treito. Apunta que, de ser así, tamén debería ser de balde o traxecto entre Pontevedra e a peaxe de Curro. Porén, o alcalde di que o debate non debe centrarse niso, senón na gratuidade xa dunha vía que apunta está máis que amortizada. Si deciden poñer gratuito Pontevedra-Vigo ou Vigo-Pontevedra, o normal é que esa gratuidade vaya de Vigo-Pontevedra, entrada Salnés, entrada tal, porque ao final pouco máis é, non? E é evidente que sí. Agora, eu sempre que me preguntaron desto, e temos acordos plenarios onde estamos todos de acordo en que se suprime esa peaxe e todo eso, e sempre dixen, eu son da idea de que a AP9 non ten que ter peaxe xa ningún. Está ben que peleemos porque cada treito que nos interesa a cada un intentar conseguir o noso. Está correcto e eu sumo a todo o que haxe que sumarse. Ahora, eu considero que é unha situación anacrónica que sigamos pagando peaxes por esa infraestructura que se leva requete amortizada. Facemos unha pequena pausa para a publicidade e de contado seguimos co repaso de máis actualidade. A Mancomunidade Barbanza Arousa volverá a estar presente esta semana en Fitur, na Feira Internacional de Turismo. A entidade aproveitará a súa presenza en Madrid para presentar un vídeo titulado Barbanza Arousa Sempre Quereremos Voltar. A presentación do audiovisual, no que se apela a desconexión da rutina, terá lugar este xoves ás 6 da tarde no stand de Galicia. A Mancomunidade Barbanza Arousa participará esta semana en Fitur para presentar a súa nova oferta turística. Aproveitarase esta cita para dar a coñecer o novo audiovisual realizado pola entidade, co título Barbanza Arousa Sempre Quereremos Voltar. O traballo pretende convidar ao visitante a descubrir o territorio de vagar, empapándose das pequenas cousas que ao final son as máis importantes. A Mancomunidade aproveitará a súa presenza na feira para realizar tamén unha presentación aos medios que versará sobre dous valores fundamentais do destino, a fidelización do visitante e a oferta de desconexión da rutina os 365 días do ano. Presentaremos en Fitur a Barbanza Arousa como destino ao que sempre queremos volver, no que destacaremos dous valores fundamentais do noso destino: a fidelización do visitante e a oferta de desconexión da rutina os 365 días do ano. Estamos seguros que será un grande éxito. Con todas estas accións e cun destino con 4 concellos totalmente unidos e remando na mesma dirección, estamos logrando o posicionamento como destino turístico sustentable, no que a innovación e a modernización serán ao longo deste ano as principais referencias do noso traballo.
Nesta edición de Fitur, Barbanza Arousa recibirá tamén o distintivo de Destino Turístico Intelixente, outorgado por Segitur, converténdose así no primeiro destino supramunicipal de Galicia en obter este recoñecemento. Temos que destacar a diagnose que fixemos como destino turístico intelixente e acadamos un distintivo que imos recoller a próxima semana en Fitur. E ademais somos a primeira entidade supramunicipal que ten ese distintivo en todo Galiza. Por tanto, vemos que o traballo conxunto que estamos facendo dentro da mancomunidade está dando seus froitos, non só con máis empresas destinadas ao turismo sustentable, senón tamén que temos importantes recoñecementos a nivel estatal. A axenda da entidade na feira completarase con reunións de traballo con turoperadores e axentes digitalizadores para coñecer de primeira man as novidades do sector. A nivel promocional, un ano máis, a presenza da mancomunidade en Fitur reforzarase tamén coa colocación dun tótem publicitario nunha das entradas aos pabillóns expositivos, que todos os anos anteriores ofreceu un feedback extraordinario de visitas á web www.barbanzaarousa.gal. A gala dos Premios Feroz celébrase este sábado en Pontevedra e a cita continúa revolucionando a sociedade pontevedresa. Desta volta son 4 institutos os que se suman a esta febre feroz. O alumnado do Valle Inclán, do Sánchez Cantón, da Xunqueira 1 e do Frei Martín Sarmiento puxose tras os micros para dar forma ao Veo Feroz, 6 videopodcasts con persoeiros do mundo do audiovisual. Sempre pecamos de certo maternalismo ou certo paternalismo a hora de conducir non as rapazadas facendos non como uns meros convidados e convidadas de pedra, e creo que o enfoque deste VO Feroz foi darlle totalmente a liberdade para que busquen, para que exploren e para que fagan as medidas, as preguntas que consideren necesarias. E creo que a avaliación do post despois de facer e achegarse a esa realidade é moi beneficiosa, non? Mas sabemos que a rapazada é consumidora feroz, nunca mellor dito, de contidos audiovisuais que están todo o día vendo vídeos, vendo YouTube, vendo series. Entón a idea é darlles un coñecemento da propia linguaxe cinematográfica e tamén as ferramentas para poder facer divulgación, non? Todos os rapaces nas súas redes sociais gustan de dicir, pois esta serie está moi ben por tal. Entón digamos que un interese que xa existe nunha linguaxe que lle resulta moi próxima, nos aproveitamos todo ese caldo de cultivo para facer unha formación específica. Os entrevistados foron os directores Lois Patiño, Paula Ortiz, Sonia Méndez, Javier Giner e Alberto Vázquez, e tamén o guionista Bob Pop. A rapazada aproveitou as súas visitas á cidade de Pontevedra no marco das actividades previas aos Premios Feroz. Grazas ás súas preguntas, as entrevistas reflexionan sobre o cinema, cultura e a creatividade. Ademais, a serie de podcasts conta coa súa propia banda sonora, creada polo compositor Éric do Pazo. Para preparar as entrevistas, o alumnado tuvo entre 2 e 4 sesións previas nas que se lle ofreceu formación técnica sobre radio e sobre a creación dende o punto de vista xornalístico. As pezas xa poden verse na canle de YouTube do Concello de Pontevedra. O Pabillón Municipal dos Deportes de Pontevedra acolle mañá unha cita co mellor balonmán da cidade. O Cisne e o Teucro enfrontaránse no marco do 4º torneo Cidade de Pontevedra. Será ás 7:30 da tarde. O torneo terá un formato triangular co equipo portugués CDC Santana como convidado. O encontro entre o Teucro e o Santana será ás 9:15, mentres que o Cisne se enfrontará ao equipo luso ás 10:15. A entrada é gratuita. Que é un evento importante non só polo que significa un torneo internacional, que obviamente xa de por sí é importante, sino porque nel participan os dous equipos da cidade, tanto Teucro como Cisne. E creo que este tipo de torneos nos que o deporte local e os clubes locais apostan por facer este tipo de competicións son moi bons para a saúde do deporte, pero en especial para a saúde do balonmano. Xa poden visitar no Centro Comercial Arousa de Vilagarcía Reflexos Composteláns, unha exposición de pinturas da cidade de Santiago de Compostela. As pezas están asinadas pola pintora vilagarcía María José Rodríguez. En elas recolle algunhas das estampas máis recoñecibles e cheas de cor do municipio compostelán. A inauguración asistiu o deán e canónigo da Catedral, José Fernández Lago, que ofrece unha conferencia sobre o templo.
Coas imaxes desta mostra Reflexos composteláns que xa poden visitar no Centro Comercial Arousa, despedímonos. As Novas do Día volve mañá con máis actualidade da súa contorna. Sexan felices.